Bueno, boas tardes a todos e a todas. Bueno, estamos inmersos nestas terceiras xornadas de recuperación da memoria histórica que a asociación que eu represento aquí, a Asociación Cultural de Carral Cultura Aberta, pois xa leva realizando, estas son as terceiras, xa dende o ano 2005. Nese ano 2005 contamos coa presencia, porque nós queremos, eu só expliquei onte, quero volverlo a reincidir, porque hai persoas que a mellor non estiveron onte. O noso propósito, cando facemos estas xornadas de recuperación da memoria histórica, sin duda é eso, non? Recuperar a memoria, porque estamos convencidos de que, sobre todo as persoas que temos unha certa edad, pois ocultousenos bastante parte da historia, incluso nos libros de texto, etc., pois hai que recuperala, non? De algún xeito hai que coñecela e saber. E dicíamos nós, e así o facemos, que queremos a coñecer de dúas maneiras, non? Da maneira de, si podemos ter sempre a algunha persoa viva, o cal é moi difícil, non? Pero bueno, hasta ahora vamos tendo, viva, que formara parte, que estivera na guerra, ou que fora represaliado, ou que, bueno, de alguna maneira vivira ese momento tan tráxico para a historia de España e de Galicia, pois ímoslo facendo así, ímos traendo por un lado a esa xente de memoria viva para que eles mesmos nos lo conten a súa propia experiencia. E logo despois tamén o que facemos é pois traer historiadores, a xente que se adica a estudar todos eses tempos da nosa historia, que nos lo conten, que nos lo espallen para, sin dúbida, coñecelo moito máis. Esa dinámica tivémola dende a primeira xornada ata a terceira que estamos agora. Onte tivemos a oportunidade de ter aquí con nós a unha persoa, a Herminio Barreiro, un home de 100 anos, que, bueno, pois con toda a lucidez, que parece increíble despois de ter tanta idade, pero con toda a lucidez pois nos contou aquí a súa historia, dende que foi mestre de bordel ata pasados moitos máis anos, de todos os avatares que pasou por culpa de ser pois represaliado da guerra civil. Pero tamén tivemos outros anos a Avelino Pousa Antelo, que é o presidente da Fundación Castelao, un home que tamén pois estivo presente pois na guerra civil e tamén foi pois dos represaliados. E tamén tivemos a Elixio Rodríguez. A Elixio Rodríguez, un home que escribiu un libro na editorial Xerais que é Matade o Mañá, e que, bueno, pois eu incluso a Asociación Cultural recoméndamolo porque fala moi claramente da súa historia, de todo o que lle aconteceu a este home de Bande, un home que, bueno, pois tivemos a grande honra de telo aquí en Carral, pois para falar ante o público de Carral como a última intervención que fixo en vida en Galicia. É dicir, despois de que falou en Carral, foise para México, porque pasaba 6 meses en México e 6 meses en Bande, onde era de Ourense, e cando se foi para México, pois, desgraciadamente, pois morreu. Cando estuvo aquí xa tiña 97 anos e logo, despois na súa estadía en México, pois morreu. Por lo tanto, nós, hoxe, imos vos dar, algúns collístelo onte, se queredes algún máis, podedelo coller, os que collistedes onte, imos vos dar isto, porque nós queremos adicar estas terceiras xornadas a este home, non? É dicir, a nós, onte dicíamos aos fillos que o acompañaron, aos fillos de Herminio, non? Dicíamos de nós que, bueno, que para eles, pois, bueno, escoitar o seu pai é algo habitual, o escoitarían moitas veces, contaríanlle moitas cousas, pero para nós é algo especial, algo excepcional, algo que nos marca, non? E cando estuvo este home, Elixio Rodríguez, pois tamén nos marcou, é dicir, era unha persona afable que contou que a súa vida, que pasou precisamente 3 pelotos de fusilamento, que afortunadamente pois non o mataron, e que, bueno, que ademais tiña a mitad do estómago non máis, porque polos medos da guerra e polas cousas que padeceu, etc. Isto digo como anécdota, non? Entón, vamos dar isto, que é, pois, a súa vida en honra a él, e logo, despois da súa vida, aquí, neste CD, están
4 minutos da súa intervención en Carral, 4 minutos nada máis, non? Porque non podemos poñer todo o que falou, porque falou moito tempo. Os que o vivimos, os que o presenciamos, que algúns dos que estades aquí si que o vivistes e presenciades, pois xa o temos na nosa lembranza, e para que o teñades vos, pois despois podedes recoller este cuadríptico en honra e memoria de Elixio Rodríguez, que tamén, por suposto, que vamos dar ao noso intervinte Luís Lamela. E depois, por outro lado, tamén temos un díptico elaborado por Lois Vilar Hermida e por Luís Lamela. Lois Vilar Hermida sobre as loitas agrarias no Carral do ano 1870 e 1871, xa depois chegando á Primeira República, e Luís Lamela sobre os mártires republicanos de Carral, algo pois, do que tamén vai falar hoxe. Ben, pois, xa sin máis, imos entrar nesta que é a segunda charla destas terceiras xornadas de recuperación da memoria histórica a Segunda República en Carral, que organiza a Asociación Cultural Cultura Aberta. Tamén hai que significarlo, baixo o patrocinio da Xunta de Galicia, da Consellería de Cultura e Deporte, da Dirección Xeral de Creación e Difusión Cultural, que nos apoia moito para estas cousas, e este ano, por primeira vez tamén, pois apoiado polo Ministerio da Presidencia do Goberno de España, é dicir, do Goberno do Estado Español, non? E con colaboración do Concello de Carral, porque nos cede estas instalacións para facer estas charlas. E como digo, imos entrar xa nesta segunda charla. O luns teremos outra charla máis e o martes percharemos tamén coa charla. Lembro-volo, porque está ben lembralo, o luns imos falar do sindicalismo femenino na Coruña e Bisbarra, un relatorio que nos vai dar Elixio Fernández, e despois o martes falaremos de Francisco Javier Albajar, que é republicano, exiliado e masón, que vai dar o relatorio Carlos Pereira. Sabedes todos que Francisco Javier Albajar ademais foi alcalde de Carral, e como foi unha figura tan importante en tempos da República, pois vamos glosar a súa figura e vamos falar realmente de quen foi o que despois foi o noso alcalde en tempos da República. Sin máis, imos agora, ou vou agora a presentarles a persoa que vai falar a partir destes intres. É Luís Lamela García, por segunda vez. O ano pasado, nas segundas xornadas, estuvo tamén aquí intervindo e falando sobre o Foucellas, é dicir, ele é un gran coñecedor do Foucellas, ele escribiu un libro sobre o Foucellas e o ano pasado veu aquí a facernos un relatorio sobre a figura desta persoa. E hoxe vai nos falar deses os novos mártires de Carral, os do ano 1936, así quixo el titular esta charla que nos vai dar hoxe. Luís Lamela, profesionalmente, foi oficial da Marina Mercante, é subdirector de Servicios Operativos de Caixa Galicia, e como investigador, pois, publicou 8 libros, en edicións do Castro. O Foucellas, que xa fixen antes mención, ata a represión da Coruña, da Costa da Morte, de Pontevedra, de Santiago. Actualmente está próximo a sair un libro sobre a represión da masonería en Vigo, na editorial A Nosa Terra, e Guerrilleiros Caídos, biografías do combate en Xerais. É unha novela sobre o de fuxidos no monte do Pindo, en Xerais tamén, que tamén están pendentes de sair. Como ben podedes observar, é un grande estudoso da nosa historia, son xa eses 8 libros que el fixo, e, por tanto, é unha honra telo aquí con nós, un ano máis para falarnos e para darnos a coñecer, sobre todo, esas persoas daqui de Carral que tamén tiveron unha relevancia, e como el ben quixo titularlle, eses mártires que non son do ano 1846, os que nós facemos obra de teatro, senón que son os mártires do 1936. Xa, sin máis, doulle a palabra a Luís Lamela. Boas tardes. É unha pena que non haya máis asistencia de persoas que hoxe penso de que estarían contentas de oír falar dos seus antepasados. Vamos a mencionar aquí a
unhas determinadas persoas de Carral que sufriron as consecuencias da intolerancia franquista. Os objetivos destas charlas, os objetivos destas conferencias, máis que nada é para dignificar aqueles que durante moitos anos foron vilipendiados polo franquismo e a represión. Nesta intervención sobre a represión franquista dos republicanos galegos imos, por tanto, a falar de vidas rotas, de vontades de resistencia afogadas en moitos casos no desalento, e onde se mesturaron actitudes numantinas con tentacións de desistir e de entregarse, de abandonarse en espera dunha reconciliación que nunca chegaría nun tempo que sopraba rápido cara a un destino que xa era imposible escapar. Como xa coñecen, en xullo de 1936 se produzo en España un golpe de Estado por parte dos militares sublevados. Na Coruña, capital da provincia, como noutras moitas cidades españolas, triunfou ás poucas horas de producirse. O enfrontamento armado nas calles daquela cidade entre defensores da legitimidade democrática, os obreiros e militantes dos partidos políticos de esquerda, obreristas e republicanos e dos sindicatos, e os militares rebeldes e a Garda Civil, terminou con un saldo de máis de unha treintena de mortos e cerca de 100 de feridos. Todos por parte, prácticamente de parte dos defensores republicanos. Precisamente un daqueles mortos que se enfrontaron aos militares sublevados para intentar salvar a democracia republicana foi un veciño desta poboación de Carral. Se chamaba Miguel Rei Medes, tiña 20 anos e faleceu entre os días 20 e 22 de xulio de 1936 loitando nas calles da Coruña. A causa da morte, segundo o Rexistro Civil coruñés, foi por unha hemorraxia interna, expresión que ocultaba a verdadeira causa, a de feridas por disparos de arma de fogo. Miguel, xunto con outros varios compañeiros, acudiran á chamada do gobernador civil para que defenderan o réxime republicano asaltado polos militares sublevados e pola Garda Civil. Unha vez controlada a situación na cidade en toda Galicia polos militares rebeldes e os seus colaboradores, os falanxistas, japistas, grupos de extrema dereita, e visto o fracaso do golpe de Estado en Madrid e noutra media España, na Coruña, despois de controlar militar e gobernativamente toda a provincia, os militares seguiron o plan previamente establecido durante a conxura: represaliar físicamente as autoridades republicanas e os demais dirixentes políticos e sindicais para atemorizar e paralizar calquera actividade, reacción ou enfrentamento na defensa da legalidade democrática. E como xa todos coñecemos, en Galicia non existiron frontes de batalla durante a Guerra Civil. Francisco Franco, o xeneral armado contra a Segunda República, contou como vítimas a numerosos republicanos e obreiros galegos que foron asesinados, encarcerados, depurados, desterrados, sancionados económicamente e continuamente perseguidos non por defender coas súas armas a democracia republicana, que tamén, algúns casos, se deron, como foi o caso citado de Miguel Rei Medes, senón por respetar a legalidade vixente a das eleccións democráticas de febreiro de 1936, soportando durante moitos anos a negra lousa da calumnia de roxos e comunistas. E esa represión supuxo, ademais dos prontos encarceramentos masivos, eliminar literalmente, por medio de fusilamentos e dos paseos, a numerosos individuos identificados polos novos donos da situación patria como roxos, comunistas ou masóns. E para eliminalos foi necesario escoller lugares idóneos para esta práctica,
en moitos casos, non sempre, lonxe da curiosidade pública e estratexicamente situados para producir as mortes de forma controlada e cun fácil traslado dos cadáveres ás instalacións dos cementerios correspondentes, en algúns casos, cando interesaba a súa política de medo e de terror coa publicidade conseguinte. Mentres tanto, as autoridades civis delegadas dos sublevados, representadas maioritariamente por gardas civis, colaboraron intensamente dirixindo e practicando a eliminación física dos numerosos individuos republicanos detidos nos locais habilitados para o caso. Executaron as sacas e os famosos paseos, disfrazando ao efecto pola aplicación da famosa lei de fugas e repartindo os cadáveres por diferentes lugares do entorno xeográfico coruñés. No próximo e no máis afastado, a Ponte da Castellana, na carretera de Madrid de Coruña a Madrid, no municipio de Aranga, determinadas zonas dos axuntamentos de Arteixo, Culleredo, Carballo, aquí tamén no Ayuntamento de Carral, Coirós, Cambre, Sada, Betanzos, Oleiros e a Praia de Santa Cruz, entre outros diversos lugares da carretera que conduce a Lugo, como foron as terras de Quintiriz e Rábade, entre outras. Todos eles ali sementaron os mártires, os militares franquistas, que buscaron lugares próximos onde encerraron aos presos condenados a morte nos consellos de guerra celebrados na cidade, como a prisión provincial coruñesa, para fusilados. E ese lugar foi na Coruña principalmente Punta Herminia e tamén en ocasións o Campo da Rata, utilizado preferentemente para os paseos e para o fusilamiento a plena luz do día con asistencia de público curioso, e onde daquela existían as instalacións das baterías militares costeiras que eran onde os fusilaban. Ali, naquel reducido entorno, presidido pola Torre de Hércules, faleceron asesinados máis de 200 individuos, enterrados posteriormente no cemiterio coruñés de San Amaro. Entre todos aqueles mortos, enterrados no citado cemiterio de San Amaro, ademais de Miguel Rei Medes, temos que contar tamén a outros dous oriundos da localidade de Carral, un pai e fillo, aínda que eran veciños naquel entonces da Coruña, compoñentes dun grupo de resistencia anarcosindicalista detidos durante o ano 1937. Eles foron Juan Brandarín Ramos, que tiña 49 anos de idade cando o fusilaron, tiña profesión de obreiro e era natural, como dixen, de Carral, anarcosindicalista, que foi imputado na causa 992 do 37, acusado de rebelión militar, fusilado o día 9 de marzo de 1938. E o seu fillo, Felizardo Brandarín Souto, de 22 anos de idade, soldado, militante das Juventudes Libertarias, dos anarquistas, natural tamén aquí de Carral, imputado na causa 1007 do ano 37 e fusilado o mesmo día que o seu pai, o 9 de marzo de 1938, ali en Punta Herminia, na Coruña. Namentres, os falecidos da metrópole coruñesa, como xa todos coñecemos, foron moitos máis, bastantes máis de 600, levo contabilizado, aunque solamente no Punta Herminia e no Campo da Rata mataron a 200, pero os seus cadáveres, dos restantes, foron espallados polas tapias de cemiterios, campos, camiños e cunetas de localidades da provincia da Coruña e de Lugo e enterrados en cemiterios de outros municipios, lugares como os que xa citamos anteriormente. Ali, pois, naquel lugar próximo á Torre de Hércules, a prisión provincial, Punta Herminia e o Campo da Rata, se viviron enormes tragedias personais, numerosas dramas familiares e unha gran catástrofe colectiva sufrido por unha xeración espléndida e xenerosa, convertida por mortos pelotóns de fusilamento creados polos militares sublevados ou polas patrullas nocturnas formadas por gardas civis, falanxistas ou membros da milicia armada denominada Caballeros de la Coruña, que practicaron os paseos en mártir da democracia republicana. Pero, como se adiantamos, existiron así mesmo outros lugares nos que tamén se practicaron os asesinatos. E a parroquia de Beira, aquí no Ayuntamiento de Carral, foi o lugar escollido
polos represores franquistas para cometer a maioría das súas tropelías e asasinatos neste municipio. 18 individuos asesinados dun total de 21 que están registrados no registro civil daqui de Carral. 18 individuos foron paseados na parroquia de Beira e enterrados ali no cementerio da parroquia de Beira. 9 no mes de agosto de 1936, 9 desos 18 foron no mes de agosto de 1936 e 8 no mes de setembro. 5 deses que levamos contabilizados nun solo día, o 16 de agosto de 1936, precisamente o día de San Roque. Dos 21, 3 eran veciños de Carral. E todos eles foron, sin dúbida ninguna, 90 anos despois de 1846, os novos mártires, os mártires republicanos de Carral. Ben, as penas impostas, podemos decir que definitivamente a represión franquista realizouse sobre os membros das forzas políticas republicanas, progresistas e dos partidos obreristas Izquierda e Unión Republicana, o PSOE e o Partido Comunista de España e a maior distancia o Partido Galeguista, principalmente. Así como contra os dirixentes e militantes sindicais das dúas máis importantes organizacións sociais daquel entón, a CNT anarcosindicalista e a UGT socialista, todas elas integrantes da coalición electoral de febreiro de 1936, a chamada Fronte Popular, así como contra os membros da masonería e outros grupos sociais de carácter progresista. E todos e cada un dos militantes e afiliados dos devanditos partidos, sindicatos e grupos sociais, principalmente a súa clase dirixente, sufriron de alguna forma a represión física, laboral e económica ou a psicolóxica durante os longos anos que perdurou o franquismo, en maior ou menor medida e grau por todos, pero todos prácticamente a sufriron sin excepción alguna. As penas impostas máis importantes durante a represión franquista foron, sin dúbida alguna, as penas de morte dictadas polos consellos de guerra sumarísimos e ordinarios, e os paseos. Esta última pena, a máis numerosa en Galicia, imposta extralegalmente por un tribunal invisible constituído principalmente nas delegacións de orde pública creadas ao efecto polos franquistas e composto especialmente por mandos da Guardia Civil e por dirixentes falanxistas, entre outras cousas. Os paseos, definitivamente, non eran feitos dunha forma anárquica, non eran por rencillas familiares ou por orde de veciños de povos ou de aldea, como se nos quiso vender a nós durante moito tempo. Os paseos foron planificados, organizados desde unha estrutura civil delegada das autoridades militares. Esa estrutura civil era o delegado de orden público que en contacto, en combinación cos dirixentes falanxistas, señalaban a quenes había que quitar dos locales onde estaban encerrados, onde estaban presos, para matarlos. O sea, que non eran odios personales, que tamén os hubo, pero en menor medida, si o 99% eran asasinatos planificados e plenamente controlados. Un dos métodos utilizados polos paseadores foi asasinar os elexidos fora do seu término de veciñanza. E os veciños ou oriundos de Carral, paseados fora das terras do municipio, aquí tamén pasearon a xente que era de Carral, pero que non os pasearon en Carral, que era, digamos, unha forma de facer daquele entonces, se trataba de matar fora do municipio, non? Como os 19, os 18 que falamos antes, eran paseados procedentes da Coruña ou de Cambre ou esos ayuntamientos cercanos, os viñan a matar a Carral. Os de Carral os levaban a matar a outros ayuntamientos. E os paseados fora das terras do municipio foron como mínimo 3. Non investigueis, eu neste caso non cheguei a investigar os registros civis de Ordes ou Cerceda, por exemplo, municipios limítrofes a este, e que seguramente haya algún Carrales morto,
que habería que sumar os tres que eu localicei. Estes paseados de Carral foron Luís o Carral, non sei os apellidos, pero polo apodo, seguro que ten unha procedencia de Carral. Ele era veciño da Coruña, pero se lle chamaban ao Carral, seguramente tiña unha relación de origen ou de familia de Carral, non? Este home foi paseado polos falanxistas e non coñecemos onde o asesinaron. Era veciño e panadeiro da Silva na Coruña, sindicalista e membro do Ateneo Libertario El Resplandor en el Abismo. Quizáis conste escrito como descoñecido nalgún dos registros civis que eu xa investiguei e que aparecen escritos, como dixen, como descoñecidos. Outro dos paseados foi José Mosquera Rivas. Tiña 34 anos de idade cando o pasearon. Era veciño de Sumio, aquí en Carral. Era labrador. Estaba casado con unha tal Justa, non localicei os apellidos. A muller se chamaba Justa e tiña un fillo. Foi pasado o 18 de setembro de 1936, aparecendo morto no lugar da Gándara, en San Pedro de Nós. A causa do falecemento consta no registro civil de Oleiros como hemorraxia interna. Os disparos de pistola na cabeza os disimulaban no registro civil con causa da morte hemorraxia interna. Outro dos carraleses mortos paseados foi Jacobo Caramelo Alonso. Tiña 54 anos de idade e era veciño aquí de Carral. Tamén era labrador e estaba casado con Dolores Vázquez Crespo e tiña 3 fillos naquele entón. Foi paseado o día 1 de novembro de 1936 en terras de Betanzos. Está o escrito no registro civil de Betanzos e tamén a causa da morte aparece como hemorraxia interna cando foi baleado polos intolerantes falangistas e a Guardia Civil. A maior distancia, pero non en número, séguelle a pena privativa de liberdade, como condenas que impoñía o franquismo, coa maioría de condenas de 12 a 30 anos que se poñían prácticamente a todos, de reclusión maior ou menor, cunhas condicións de vida infrahumanas nos cárceres, con amoreamento, fame, arbitrariedades e brutalidades no trato aos recluídos, provocando un índice de falecementos moi importante entre os presos. Algúns naturais de Carral que sufriron este tipo de represión puderan estar representados, por exemplo, por Juan Aguiar Randariz, que tiña 23 anos de idade, que era soldado naquele entón, que era natural de Carral, pero veciño da Coruña, e que foi imputado na causa 1007 de 1937 e condenado a penas de prisión. A causa en que vimos a mesma en donde condenaron a pena de morte aos Brandariz, o pai e máis o fillo. O fillo, o pai era noutra causa. Outro dos de Carral que foron tamén, que sufriu presión, foi Juan José Botana Ans, que tiña 70 anos de idade, naquele entón a profesión era industrial, natural de Carral e tamén veciño da Coruña, que foi imputado na causa 448 de 1939 e condenaron tamén a pena de prisión. Outro dos carraleses foi José Rodríguez de López, que tiña 29 anos de idade, que era de profesión sardiñeiro, natural de Carral e veciño de Vilaboa, en Culleredo, que pertenecía ao Partido Comunista e ao Sindicato Unitario Tranviario. Foi detido e imputado noutra causa, tamén de 1936, acusado de rebelión e condenado a pena de prisión. Este seguramente foi un dos que tamén lucharon nas calles da Coruña, pero en lugar de condenado a pena de morte, pois en este caso, acusado de rebelión, o condenaron a pena de prisión. Outros individuos oriundos de Carral tiveron moita máis sorte cos anteriores, xa que foron acusados dos mesmos artificiais delitos e aínda que foron nun primeiro momento encarcerados, as súas causas foron finalmente sobreseídas
e puideron quedar despois en liberdade sen cargos, sin librarse, por eso de ser acusados e acosados, durante anos, durante todos aqueles anos, pola sociedade na que vivían de roxos ou de comunistas. Eles foron, entre outros, primeiro os detuveron encarcelados, e despois, cando se celebrou o Consello de Guerra, se sobreou a causa. Pero iso non lle quitou de estar durante meses ou moito tempo nas cárceles detidos. Un deles foi Francisco Cañas Lozano, de 25 anos de idade, que era xornaleiro, natural de Carral e veciño de Bioño, que foi imputado nunha causa tamén no 1936 e encarcelado acusado de rebelión militar. Outro foi Pedro Fachal Freire, que tiña 39 anos naquel entón, labrador, natural de Carral e veciño de Cambre, que foi detido tamén e imputado nunha causa no ano 38, acusado de auxilio á rebelión e tamén encarcelado mentres non se celebrou o Consello de Guerra. Outro máis foi Antonio López Ríos, de 40 anos de idade, labrador, natural de Carral e veciño de Cambre. Foi detido e imputado tamén nunha causa no 38 acusado de auxilio á rebelión. E por último, destes, foi Jacobo Novoa Valcárcel, que tiña 29 anos de idade, era xente de negocios, natural de Carral e veciño da Coruña, que estaba afiliado ao PSOE. Foi encarcelado tamén e imputado nunha causa en 1937 acusado de rebelión. Como vemos, eu non sei se estes apellidos sonan aquí en Carral, pero eran carraleses, uns de origen e outros veciños. Cos encarceramentos conviviron tamén os internamentos nos campos de traballo, a depuración dos postos laborais, as penas de confinamento ou desterro en lugares afastados da residencia habitual, as sancións económicas impostas en función do patrimonio de cada un e o que supuña a ruína familiar, todo isto que supuña a ruína familiar. A persecución permanente das forzas de orden pública, franquistas, ao ser sinaladas socialmente como roxos, comunistas ou masóns, a carencia de certificados de ser afectos ao glorioso movimento nacional que os discriminaba, etc. Un exemplo deste tipo de represión foi a sufrida por outro oriundo de Carral, entre outros moitos que comentamos antes, que foi José Gómez Naveira, que naceu neste pobo en 1906 e pertencía en 1936 ao corpo de fiscales. Gómez Naveira foi suspendido de emprego e soldo, foi depurado e pasou toda a guerra encerrado na súa casa na calle de Coruñesa de San Andrés e ademais foi sancionado en varias ocasións acusado de pronunciar frases desafetas ao novo Estado ou por ser roxo, etc., expropiándolle tamén algúns bens inmobles e hasta 1959 non pudo volver a exercer a súa carreira fiscal, neste caso na Audiencia Provincial de Pontevedra. Habían pasado 23 anos desde que o habían depurado. Outro exemplo máis que quizáis coñecen ben, aquí, e xa o comentamos antes, podría ser o de Germán Doval García, de 38 anos de idade, que era natural e veciño de Carral, foi alcalde de Ordes en suño de 1936, ademais de mestre nacional. Germán estivo fuxido e foi imputado nunha causa 230-36 acusado de traición. Foi condenado en principio a morte e finalmente foi indultado. A causa foi a mesma causa que lle fixeron os dirigentes locales de órdenes que mataron a 9 personas, a 9 ou 11 personas, non recordo exactamente cales. As denuncias durante aquel tempo foron tamén un método moi utilizado polos dereitistas, polos franquistas, para arruinar aos contrincantes ou enemigos sociais ou políticos ou para uparse eles nos postos vacantes dos depurados, cesados ou encarcelados, ou para beneficiarse social, laboral ou económicamente da nova situación. Pola contra, os falanxistas, como non podía ser de outra forma, foron os que máis practicaron as denuncias. Un exemplo en Carral, é bastante ilustrativo, podemos atopar nos seguintes documentos. Estes documentos están datados en xuño de 1937. E quen fai esta denuncia é el camarada,
el falangista, a Alfredo Hermídas Gómez, de Carral, que dice: el camarada Alfredo Hermídas Gómez, de Carral, no pudiendo por más tiempo silenciar los abusos que han cometido y siguen cometiendo el alcalde y músico de la banda de Falange, Laureano Núñez Rivas, y el secretario del ayuntamiento, y también al parecer falangista de nuevo cuño, José Llamas Esmorís, denuncia ante los jefes de la Falange española y tradicionalista de las Jones los siguientes hechos. El alcalde Laureano Núñez ha sido, hará 2 años aproximadamente, secretario de una sociedad agraria en la parroquia de Cañas de este municipio, cuya sociedad estaba afecta a la CNT y era filial de la fatídica de San Pedro de Nos. En unión con el secretario, confeccionó el último repartimiento de utilidades, en cuya confección intervinieron los elementos más destacados del Frente Popular de este pueblo, cometiendo en él mayor número de tropelías, aumentando considerablemente las cuotas de los contribuyentes derechistas y rebajándoselas a los elementos del Frente Popular. En la sesión celebrada para la aprobación de dicho repartimento, los concejales Alfredo Hermídas, Juan Antonio González Amín y Francisco Espiñera Boquete protestaron de las anomalías cometidas en el repetido repartimiento, y al pretender que éste se pusiera de manifiesto para señalar las falsedades cometidas, el alcalde, por consejos del secretario, suspendió la sesión caprichosamente y a los pocos días destituyó a medio de oficio y por sí y ante sí a los referidos concejales, por el enorme delito, según rezan los referidos oficios, de ser los citados concejales incorrectos. Esto o dice o falangista que mencionamos anteriormente. Y sigue diciendo: en sus informes que como alcalde hace a las autoridades superiores, los hace tan caprichosamente y faltando tan abiertamente a la verdad, que estuvo a punto de causar perjuicios gravísimos a alguna persona afecta a nuestra organización y del más abolengo derechismo. El derechismo, como vemos, era un atributo que elevaba a las personas. Sin faltar a la justificación, podría aplicársele a este individuo la ley de vagos, porque su posición económica no le permite vivir en el rango social a que aspira de señorito enguantado y en realidad es comerciante a Baratija. El secretario José Llamas Esmorís vino prestando afectuosa colaboración a las tendencias extremistas durante la etapa republicana de 1931 a 1936, sin que se haya observado poner el más leve reparo y sin número de atropellos, 6 pleitos entablados por el ayuntamiento y perdidos, escuelas clausuradas caprichosamente, cantidades cobradas de empleados ausentes de sus cargos, obras ejecutadas sin previo concurso, etcétera, etcétera. Implantado el Estado nacionalista sigue sin variar y dando muestras palpables de poner en descrédito el nuevo Estado. Abandona sus funciones con gran frecuencia y los pocos días de la semana que viene al ayuntamiento, puesto que él tiene la residencia en La Coruña, permanece en la oficina breves horas, pues es frecuente la llegada de personas a la secretaría para arreglar asuntos y no encontrarle a él ni al alcalde, y sin que los oficiales den razón de cuándo se hallarán presentes. Su inmoralidad es notoria. Levanta las actas sin hallarse presentes las juntas que deben tomar los acuerdos de los mismos. Modifica las cuotas del repartimiento por sí y ante sí, habiendo ofrecido a varios el rebaje de las mismas, y luego amenaza con multas y coacciones a la Junta de Evaluación y les obliga a firmar en blanco. Tal hizo con el reparto de 1936, hecho por los elementos del Frente Popular y modificado a su gusto, expulsados estos ya del ayuntamiento y de acuerdo con el actual alcalde que domina a su voluntad, según rumores mediante piltrafas que le va soltando.
no hemos visto que encabezase un donativo para el ejército, de su peculio propio, y en cambio tiene la poca delicadeza de no extender recibos de los donativos que recibía. Incluyó en el subsidio pro combatientes y con cuotas exageradas a amigotes del Frente Popular. Y en fin, sigue prestando colaboración y apoyo a individuos que mangonearon durante la etapa republicana. Tal lo prueba el haber nombrado hace poco oficial temporero del ayuntamiento a un marxista empedernido de La Coruña. Pone todo género de trabas a todo lo que redunde y tiende a favorecer el Estado nacionalista, sirviendo como de freno a la implantación de una España, una, grande y libre. Véase lo que hizo con don Leonardo Gómez de la Iniesta, de la Iglesia, maestro nacional, por cuyo motivo obra en este juzgado un sumario donde se puede apreciar el proceder canallesco del secretario y del alcalde. Firma a Hermídas Gómez, Carral, junio de 1937. Estamos vendo que despois de matar aos republicanos, colleron o podereles, empezábanse tamén a pegar tortas para coller os puestos uns dos outros. Esta é unha denuncia, un tipo das moitas que existen e que aquí tamén, en este caso, afectou a Carral. Pero con esta denuncia que presentou digamos, a jefatura da Falange de Carral, a propia jefatura fixo un informe para facela seguir para a Coruña. En este informe participan o citado anteriormente, o maestro que hemos citado anteriormente. En primer lugar, Leonardo Gómez de la Iglesia, maestro nacional de la Escuela número 2 de Niños y administrador subalterno de la Compañía Arrendataria de Tabacos de Carral. Tiña aquí o están. Manifiesta que, visto el escrito presentado por Alfredo Hermida Gómez, relatando varios hechos llevados a cabo por el secretario don José Llamas Esmorís y por el alcalde don Laureano Núñez Rivas, y en cuyo escrito se manifiestan anomalías y atropellos que estos dos señores realizan, informa el señor Gómez que tales hechos son tan solo una leve sombra de las actividades sucias, bajas y rastreras llevadas a cabo por estos señores. Sigue este hombre falando mal do alcalde máis do secretario. Sigue, pero non o vamos a aclarar todo, pero outro informe de outro señor que vai tamén ca denuncia primeira. Andrés Barbeito Fernández, comerciante y cartero de esta estafeta de Carral, manifiesta que son ciertos la mayor parte de los hechos que se relacionan en el escrito, que se le ponen de manifiesto y que está firmado por don Alfredo Hermídas Gómez, que las concomitancias con los elementos del Frente Popular fueron y son tan notorias que aún en las actuales circunstancias se reúne con ellos con frecuencia en La Coruña y sobre todo con el exsecretario suplente de este juzgado, hoy destituido, Jesús Doval, con el exalcalde Eduardo Valdés y es secretario del juzgado municipal don Manuel Doval, todos ellos destituidos hace poco por sus actividades izquierdistas. O sea que, ademais, ainda lle acusaba de que se reunían cos ex-dirigentes locales do Frente Popular aquí en Carral. Outro que manda tamén o seu informe, Generoso Ulloa Rodríguez, que é o jefe, en aquel entonces era o jefe de la Milicia Nacional de Carral, que manifiesta que le consta la certeza de la mayor parte de los hechos que se citan en el escrito, etcétera, etcétera. Sigue acusando. Outro que informa tamén a esa denuncia é Manuel Barbeito Ramos, jefe local da Falange e de las Jons, que manifiesta que son ciertos y evidentes la mayor parte de los hechos relacionados en el escrito que firma don Alfredo Hermídas Gómez, que el concepto que le merece el secretario del ayuntamiento es que hace de agente del NACE con los elementos del Frente Popular de este pueblo, con los que lleva una amistad íntima, etcétera, etcétera. Sigue firmando. Outro é Daniel Suárez Guerra, el cura párroco de San Esteban de Peleo, en Carral. Paleo. San Esteban de Paleo de Carral, que manifiesta lo siguiente, que es cierto que desde el advenimiento de la República, fecha en que aproximadamente
hai unhas líneas que eu non fui capaz de transcribir. El actual estado de cosas en aquella fecha de agosto o septiembre. Eso non o pude eu transcribir porque son ilegibles. Como le consta también que son ciertas la mayor parte de los hechos relacionados en el escrito que se le pone de manifiesto, que es general el rumor público que de acuerdo con el actual alcalde desatiende sus deberes con notorio perjuicio del distrito. Outro máis foi Andrés Pérez Brandariz, labrador e vecino deste pueblo de Carral, que manifiesta, entre outras cousas, que el secretario del ayuntamiento le obligó a firmar en blanco dicho repartimiento por medio de coacciones que como labrador poco versado en estos asuntos lo firmó, pero que él no intervino para nada en la confección de dicho repartimento. Outro máis que foi Ángel Barreiro Cabeiro. Vemos que había moitos veciños que trataban de acusar a outros, non? Ángel Barreiro Cabeiro, que era juez municipal suplente en funciones de Carral, que manifiesta que le constan varios de los hechos que se relacionan en el escrito, etcétera, etcétera. Por último, Ángel Gómez de la Iglesia, inspector municipal de Sanidad de Carral, con lo cual era médico, o debía ser un médico de Carral, que manifiesta que le consta de ser ciertos que desde el advenimiento de la República, fecha en que aproximadamente fue nombrado secretario de este ayuntamiento, don José Llamas Esmorís, observó sus afinidades con los elementos de izquierda que constituían en esos años el ayuntamiento, y aún en la actualidad se le observa gran efecto a las mismas personas. Es cierto también que este señor secretario pasa la mayor parte del tiempo en La Coruña desatendiendo las obligaciones de su cargo como tal secretario, que aun cuando soy lego en asuntos de administración municipal, formulé el criterio de que el secretario lleva muy mal la administración y contabilidad de este ayuntamiento, en virtud de los cuales se suceden trastornos e irregularidades en los pagos de los empleados, motivados sin duda a la incompetencia o mala fe. E claro, chega estas denuncias a Coruña e o gobernador civil manda as denuncias á Garda Civil, a Comandancia da Coruña. E o teniente coronel Benito de Aro Lumbreras, que foi un gran represor tamén a Coruña, un dos que teñen as mans, os que mancharon as mans de sangre bastante, lle fai un informe por gobernador que lle dice: como puede verse por los cargos que el Hermida hace contra el alcalde y secretario, se le nota claramente un despecho y enemistad hacia ellos por el hecho de haber sido destituido y siguiendo las viejas costumbres que estaban tan arraigadas en los pueblos de Galicia, no vacila en denunciarlos para originarles las consiguientes molestias, pues todos los cargos que se les hace no tienen, a juicio del instructor, a juicio de Aro Lumbreras, importancia. Y en caso de resultar ciertos, y por tratarse de asuntos administrativos y de interioridad del ayuntamiento, entiende que debería designarse por la autoridad gubernativa un delegado entendido en esas clases de funciones para depurarlos. Con respecto a haber sido secretario de una sociedad agraria, el alcalde, dicho señor no lo desmiente, pero fue a principios del año 31 y viendo los derroteros que tomaba aquella sociedad o alcalde, dice, como todas las de los contornos, optó por darse de baja, dejando desde luego el cargo. Interrogado el cabo de esta comandancia de aquí de Carral, don Carlos Crucero Vázquez, que cuando se inició nuestro glorioso movimiento patrio, se hallaba al frente de aquel puesto, dice que, considerando a don Laureano Núñez como elemento de derechas y de orden, porque en las elecciones del 36 actuó en el frente antimarxista y desde aquella fecha lo vio reunido siempre con elementos de derechas, no vaciló en proponerlo, o propio cabo da Guardia Civil foi o que puxo o alcalde a este Laureano Núñez, no vaciló en proponerlo para el cargo que tiene en la actualidad. No obstante, y vistas las declaraciones que figuran en los escritos que me honra devolverle a vuestra señoría, y los informes emitidos recientemente por el oficial que suscribe,
con respeto al Ayuntamiento de Carral, en cumplimiento de órdenes del excelentísimo señor gobernador civil de la provincia, entiende, debe ser relevado de su cargo el actual alcalde por el que en el referido informe se proponía, al igual que el secretario don José Llamas Esmoriz. Quiere decir de que a Guardia Civil era quen propoñía os cargos municipales aquí en Carral, como en outros sitios. E, ao final aparece nestes documentos que eu localicei, aparece un informe que está datado o día 11 de setembro, este informe da Guardia Civil. Hai unha nota a lápiz, unha nota marxinal escrita polo propio gobernador civil que dice o siguiente: conforme puede destituir al alcalde y relevado el secretario por ser de Casares, Quiroga, así de sincero. O sea, con estas denuncias se quitaban esto dentro do franquismo, o sea, que non eran republicanos, non eran xente de izquierda, eran os propios franquistas que habían collido poder, pero non estaban contentos uns con outros porque querían mangonear todos e se denunciaban uns para meterse outros. O sea, que ese era o puro franquismo, que eran os salvadores da patria. Sin embargo, non eran salvadores da patria, sino que eran salvadores, máis que nada eran ladróns dos bens dos demais, porque os depurados, se os depuraban, eran para quedarse outros cos postos de traballo, e os outros non eran progresistas, non eran de izquierda, eran sempre de dereitas. Os que cando embargaban bens inmuebles, pois quen acudía a subastas eran os derechistas, e se poñían eles en combinación para quedarse cos bens por 4 patacóns. Os bens eran primeiro lle poñían unhas multas por cousas tan peregrinas, por ser de izquierdas, por non levantar a man, por calquer cousa, nimiedades desas, lle poñían unhas multas moi sustanciosas. As multas sempre que se poñían eran en función do patrimonio de cada un, o sea, co mismo delito, entre comillas, o sea, non levantar a man. Pois, a un que non levantase a man, lle poñían 100 pesetas porque non tiña bens. Pero outro que tiña bens, como eu tiña bens por 50.000 pesetas, o valor da casa máis as fincas por 50.000, lle poñían unha multa de 30 ou 40.000 pesetas para deixarlo arruinado. Ben, como non o podían pagar, non había liquidez para pagar eso, pois embargaban os bens, as casas, e quen acudía a subastas despois. Eran unhas subastas preparadas que acudían os derechistas para quedarse cos bens por 4 patacóns. Eses eran os derechistas que se levantaron para salvar España, o que se levantaron foi para quedarse con España. Resumindo, temos que dicir que a represión sobre as clases obreiras foi intensa, extensa e sistemática, mentres que a producida sobre os dirigentes e militantes republicanos foi máis selectiva e de maior calidade, xa que se cebou principalmente nas autoridades civis ou dirigentes máximos provinciais ou locais, como foron os gobernadores civis das 4 provincias galegas, todos eles fusilados nos primeiros días da sublevación militar, sobre os deputados nacionais de Esquerda Republicana, Unión Republicana, PSOE, e sobre os presidentes das diputacións provinciais, sobre os alcaldes e conselleiros e outros destacados membros da sociedade daquele entón, tanto profesional como socialmente, por médicos, abogados, empresarios, rendeiros, funcionarios, profesores, comisistas, etc., afiliados todos eles aos partidos Fronte Populistas ou a framasonería. Para os numerosos paseos executados polos represores ou os paralegais, tribunais invisibles, eso que comentei eu antes, que estaban presididos polos delegados civiles, dos militares, os delegados de orden público, non dispuxeron nin utilizaron texto legal algún nos que basear a súa actuación ou decisións. Soamente prevaleceu a necesidade de aliviar os locais carcerarios e mirar o traballo dos militares moi necesarios na frente de guerra. A máis deso, sementar de cadáveres toda a xeografía galega co objetivo de atemorizar a todos aqueles que poidesen soster algún tipo de esperanza futura. Nada, ou moi pouco, se fixo anárquicamente, como xa comentei.
todo foi planificado polos represores para eliminar físicamente aos que consideraban os seus enemigos políticos ou sociais, aínda que tampouco faltaron que se aproveitaron para pescar en río revolto, asasinando por vellas rifas ou axustes de contas por pasados agravios, pero foron os menos. Para os fusilamentos, os principais textos legais utilizados para a represión franquista foron os bandos de guerra e o Código de Xusticia Militar, imputando aos civis republicanos os delitos cometidos por os propios militares sublevados, que formaron os tribunales franquistas. Delitos que foron os de sublevación militar, traición á patria, auxilio ou a cesión á rebelión, entre outros. O sea, eles foron, os republicanos foron acusados polos delitos de sublevación militar, traición á patria, etc. etc. Pero quen se sublevou contra España? Contra o goberno legítimo. Que traicionou o xuramento dado a Constitución republicana, os propios militares. Pero, sin embargo, deronlle volta a lei e acusaron os que habían sido republicanos ou defendendo legítimamente a Constitución republicana dos delitos que eles habían cometido. Os dirigentes civis republicanos, os gobernadores e os alcaldes, por exemplo, foron castigados coa pena capital pola súa defensa do réxime republicano, unha atitude a que estaban obrigados a manter legalmente pola Constitución de 1931, a mesma Constitución que traicionaron os militares logo de habela xurado defender a respezar. E durante todo aquel cruel período promulgáronse tamén outra serie de leis, decretos e outras disposicións encaminhadas a completar a represión sobre os frentepoplistas. Por exemplo, a Lei de Responsabilidades Políticas, promulgada nos últimos meses da Guerra Civil, concretamente o 9 de febreiro do 39, presentando con carácter esencialmente retroactivo ao afirmar no seu artículo primeiro a responsabilidade política das persoas, tanto xurídicas como físicas, que desde o 1 de outubro do 34 e antes do 18 de xullo de 1936 contribuíron a crear ou agravar a subversión de todo orden que se fixo vítima a España e daquelas outras que a partir da segunda de banditas datas opuxéronse ou se opoñan ao movimento nacional con actos concretos ou pasividade grave. É dicir, que os que agravaron a subversión en España, ademais da extrema esquerda, foi a extrema dereita, porque a dereita financiaba a grupúsculos como a Falanxe, a financiaba para que provocasen nas calles tensións, cando había manifestacións, cando había huelgas que arrebentase. Eso financiaba a dereita, e financiaba a grupúsculos da extrema esquerda. O sea, quen provocou a subversión foron os dous extremos, pero non foi os que estaban gobernando. E, sin embargo, aquí se foi contra os que estaban gobernando. Ben, ademais deso, quedaron fora da lei todos os partidos e agrupacións políticas. No momento que se levantou Franco, xa anulou todos os partidos políticos e sociais, os sindicatos. As condutas estimadas atípicas desta lei referíase substancialmente a vinculación á Frente Popular, o sea, o ser do Frente Popular, dos partidos do Frente Popular, como xa citamos, a aceptación de cargos do Goberno da República, o ser alcalde, ser concejal, etc., ou a súa oposición ao movimento nacional, o caso de Miguel Rey Méndez. Por tanto, as sancións previstas por esta lei foron restrictivas da actividade como a inhabilitación absoluta ou inhabilitación especial, o sea, a depuración, quitalos dos seus traballos, se eran abogados non podían traballar de abogados, se eran médicos non podían traballar de médicos, se estaban traballando en empresas públicas non poder traballar en empresas públicas, etc. Outra é limitativas da libertad de residencia, como extrañamento ou a relegacións ás posesións africanas, o sea, os desterraban a outras cidades lejanas, confinábanos en outras cidades lejanas, sin poder traballar, sin poder manter a familia, ou outras que eran de tipo económico, como a perda total dos bens, incautaban os bens, ou o pago de cantidad fixa a perda de bens determinados.
esa foi o que facía a lei de responsabilidades políticas. Pero, ademais, non se conformaron con eso, porque a lei de responsabilidades políticas foi de alguna forma para legalizar toda a represión económica e laboral que se fixo desde o 36 ao 39. O sea, porque a represión laboral económica xa se fixo desde o primer momento. Os maestros foron suspendidos desde o mes de setembro, desde o mes de agosto-setembro, suspendidos da súa profesión. Outros funcionarios foron suspendidos. Persoas privadas que traballaban en banca, por exemplo, foron suspendidos, non poderon traballar. Foron expulsados das súas profesións. Eso desde o 36. Pero a lei, cando saliu en vigor, foi no 39. O sea, para justificar todo o que fixeron, promulgaron a lei no 39. E a partir do 39 seguiron penando, xuzgando con esa lei. O sea, os que foran xuzgados, por exemplo, e mataran, e fusilaran, pois, ainda con esta lei, despois, tamén impoñía sancións económicas. E como a lei indicaba de que, aunque houvese fallecido o interfecto, a sanción tiña que pagala a familia. O sea, o que lle quedaba, o pouco que lle quedou ao morto, que lle quedaba a familia, despois de morrer, pois, con esta lei, a partir do 39, ainda iban sobre el pola cantidad que a lei lle puxese. O sea, era para empobrecer todos os contrarios políticos, deixalos a ras, que non pudesen levantar a cabeza e que o único que pensasen era en vivir para comer, que non pensasen en política ou noutras cosas. Era deixalos completamente arruinados. Pero ainda despois ven outra lei, que foi a lei da masonería, non? Que a lei contra os masóns que aquí en Carral non había masóns, pero sí que había nas cidades. E os masóns eran xente de un nivel intelectual e económico aceptable, e que eran unhas sociedades secretas que influían na política tamén, influían, o sea, ante nas normas deles internas estaba prohibido meterse en política, pero sí que eran grupos de presión. O sea, como hai hoxe grupos de presión de distintos tipos, hoxe mismo, pois que os rotarios, os centros financieros, pois son grupos que tratan de influir naquelas cousas que afectan aos seus asociados, non? Pois os masóns, ademais tamén de colaborar con donacións para necesidades da xente, tamén se protegían entre eles, non? Ben, pois aquí Franco colliu unha obsesión con a masonería e quitou esta lei para tratarlos de castigar, non? De castigar. Os masóns non fixeran daño ningún, o sea, non eran, o único que eran personas liberais que teñen unha certa ascendencia dentro da sociedade e castigaron uns 20.000 en España, o sea, mataron a moita xente. En Coruña un deles foi Pepe Miñóns, ou mataron a máis de media docena de masóns, eran masóns, non? En Santiago mataron a varios, en Vigo mataron a 5 personas, tamén masóns. O sea, que Franco colliu un odio tremendo contra esta xente e os persigo tamén. E ademais de matarlos, tamén os condenaba a penas de prisión. A mínima pena de prisión era 12 anos. O sea, moi poucos se salvaron de estar en prisión. De 12 anos. Despois había, os que militaban na masonería, o mínimo era 12 anos. Os que tiñan uns cargos máis ou menos importantes, pois eran de 20 a 30 anos. E ademais tamén, despois lle conmutaban a pena, despois de estar un tempo en prisión, un dos penales en onde máis masóns encerraron foi no penal de Burgos, pois tamén lle conmutaban as penas e os
os desterraban en ciudades alexadas do seu domicilio, non? Pero non podían traballar, con lo cual moita xente o pasou moi mal, e moitos morreron tamén nas cárceles polas condicións que se vivían ali. Aí as penas que se poñían pola lei esta da represión contra a masonería e o comunismo era o traslado forzoso con prohibición de solicitar cargos vacantes durante un período de 1 a 5 anos, postergación desde 1 a 5 anos nos postos de traballo, inhabilitación para o desempeño de postos de mando de confianza, separación definitiva do servicio. Ademais das penas de prisión, tamén os separaban dos seus traballos, o sea, era unha depuración tamén exclusivamente por ser masón. En fin, que miles de persoas aquí en Galicia, e centos de miles en España, sufriron durante moitos anos, despois de finalizar a Guerra Civil, a presión e o acoso, a depuración ou a cárcel, a ruína familiar e a famia, e o desprestixio social. Hasta que, en 1969, 30 anos despois, Francisco Franco viuse obrigado, non é porque o quixeres, eso hai que telo claro, viuse obrigado a fixar as leis penais vixentes, ao estar fixadas nas leis penais vixentes a prescripción dos delitos aos 30 anos, a conceder unha amnistía xeral. O sea, que no 69 se cumpriron 30 anos desde a fin da guerra. Que as leis vigentes, as leis penais vigentes, que xa viñan de antes, xa viñan de antes da República, viñan da monarquía, era a prescripción dos delitos aos 30 anos. Claro, ao chegar o ano 69, os delitos entre comillas da Guerra Civil, porque eran delitos artificiales imputados polo novo régimen, porque non eran delitos, os ser de izquierdas non eran delito, pero sí que imputaron como delito o novo régimen. Ao chegar o ano 69, como as leyes estaban así e non habían cambiado, eles non habían cambiado, Franco viuse obligado a dar amnistía, non? A conceder amnistía xeral. Non era porque o quixese. En este caso tiñan un impedimento legal que non o habían cambiado. De todas formas, tardaríamos algúns anos máis en recuperar a democracia, non? Hasta o ano que morría. Como conclusión, diremos que coa sublevación militar franquista iniciouse o acaso dos soños dunha brillante xeración de galegos, alubrándose o horizonte coa máis sobría esperanza, principiando tempos de terribles frustracións. Non existe dúbida algunha, na nosa opinión, de que a represión franquista en Galicia aínda existe universos estancos e impenetrables que é necesario investigar e recuperar para recuperar tamén os seus protagonistas. En este acto en Carral recuperamos algún deles. A Guerra Civil Española foi un error e a posguerra, os anos da vinganza, a vinganza franquista, unha continuación dese error. Foi como unha inmensa cárcere, sin esperanza, onde os republicanos foron encerrados ou inhabilitados, logo de longos interrogatorios, nunha represión posbélica continuada, irrompendo o pesadelo da vida cotiá cunha permanente ameaza psicolóxica que ensombrecía a vida, abríndose a caixa de Pandora das ansiedades e dos temores que surdiron polo desvarío, a fame e o medo, surdindo tamén naquela situación de desamparo, naquela época mesquiña, veciños que querían ver pasar o cadáver dos seus considerados enemigos de quen cobizaban a casa, o coche, a muller e a facenda. E desto xa vimos un exemplo das denuncias que comentamos. Foron aqueles tempos de miseria humana no que vivir foi sinceramente sobrevivir, como unha sorte de museo dos horrores cotiáns con personaxes que se moveron entre a desesperación e a resignación e que nunca puideron recuperar o control sobre as súas propias vidas nin construirse un mundo no que vivir. Homes que tiveron a mala sorte de nacer aquí en unha época equivocada. Para uns pasaría para volver a recuperar o perdido acougo e a liberdade. Para outros nunca chegaría. E a responsabilidade histórica de desencadear aquel período bárbaro e de prolongalo máis alá da vitoria ten nomes coñecidos difíciles de deixar de lado. En conclusión,
a obsesión represora do réximen de Francisco Franco, con toda a súa teoría de contubernio xudeo-masónico-marxista, ata con tintura de cruzada, hai que entendela dentro do contexto internacional da evolución dos fascismos europeos e dentro da gran crise da democracia liberal en torno aos anos 30. Os ditadores que emerxeron entón consideraron ante sí dous flancos adversos que debían eliminar de raíz. Por unha banda, os teóricos da liberdade, da igualdade e da fraternidade, defensores dos dereitos do individuo, a tolerancia, a liberdade de crenzas e do sistema democrático, en contra de absolutismos ou ditaduras, é dicir, os masóns e librepensadores, os republicanos, os liberais. E de outra banda, os movimentos obreiros e o espectro do triunfo da Revolución Rusa. Contra uns e contra outros actuaron drásticamente desde Mussolini a Francisco Franco, pasando por Adolf Hitler. Contra estes últimos, os obreiros e sindicalistas fixos unha represión masiva e contra os masóns e os dirigentes republicanos en xeral unha represión selectiva, pero non menos cruel e intensiva. E nada máis por hoxe. Moitas gracias pola súa atención. Antes de terminar, quixera, porque pasei sin comentar a tres personas de Carral que tamén están en dudas de si sufriron a represión. Están en dudas. Eu as teño como que sufriron a represión, pero a primeira desta, por exemplo, se é máis dudosa, que ao mellor algún de ustedes ten idea de algo. Isto foi recollido no registro civil daqui de Carral, e que foi que Antonio Taboada Insua, que ten data de falecemento 19 de julio, o alzamento na Coruña empezou o día 20. Este morreu 19 de julio, que tiña 47 anos. E a causa da morte no registro civil está con hemorraxia traumática. Está inscrito en virtude de carta orden da superioridade, o sea, que eu o fago reflejar aquí, porque cando intervén a autoridade militar é que é un morto, porque o 19 de julio non había autoridade militar, había autoridade civil, había o xuez, a jurisdicción civil. E aquí, que manda inscribilo no registro civil é a autoridade militar, a orden da sociedade, a autoridade militar. Era veciño de Quembre, en Carral, era labrador, estaba casado con Dolores Méximos Roel. Sí. É unha dúda... Pero eu teño algunha noticia. Parece ser que foi máis ben un axuste de contas, según teño entendido. Porque tuvera unha pelea con ese home, sei que mataron na festa en Beira. Eso foi máis ou menos o que... Eu aquí o collo, entre comillas, entre dudas, por eso quero explicarlo que este personaje me parecerá que fose un falecido da represión, porque o alzamento empezou o día 20 en Coruña e este morreu na cesarea. E despois hai dous máis, os dous últimos, un que o mataron o 14 de noviembre do 36 e outro día 25 de diciembre do 36. O de noviembre é Joaquín López Mayo. Este aparece con parálisis cardíaca. Faleceu no seu domicilio ás 21 horas, inscrito segundo carta orden da sociedade. Aquí tamén foi escrito por orden dos militares. Era veciño de Tabeallo, casado con Andrea Montero López. Este tampouco eu teño seguridade de que sea a consecuencia da represión. O sea, os 18 que aparecen que podo comentar os nomes despois, así por encima, que aparecen na parroquia de Beira, esos son consecuencia da represión 100%. E despois María Sánchez Cestal, que aparece como causa da morte só traumático, que tamén faleceu no seu domicilio, pero que foi escrita por orden carta dos militares, ou sea, por orden da sociedade. Era veciña de Quembre, da mesma localidade que
que comentamos en primer lugar. Sí. Estaba casada con José Mouriño Gómez, e tiña un fillo. Bueno, é que esa tamén me parece que, bueno, eu falei con o meu tío que ten 94 anos, díxome que fora que morrera na casa, o sea, non me deu a entender que... Eu nada máis que a recollín por culpa de que me Porque extrañaba... eu son veciño de Quembra e esas dúas persoas conozco. Aparte de que me falta aí un que temos que investigar máis porque o deberon pasear pero fora de aquí, en Soñeiros, Soñeiro Sada. López Candal, pode ser. Bueno, eu de Soñeiro Sada teño os datos porque están publicados nun dos meus libros porque eu o investiguei no registro civil, así non me acordo do nombre, pero de todas formas eu intentei agora recuperar todos os que estaban fora, localicen a esos. Unha cousa é que aparezca en Sada, ou que aparezca en Aranga, pero moitos aparecen como descoñecidos, o sea, que hai xente que está enterrada en esos ayuntamientos onde apareceron os cadáveres, pero que non foron identificados. Deste, concretamente, podemos sacar información porque vive Villarmán. Vamos a ver se falamos con ele. Pode aparecer como descoñecido. Eu, de todas formas, no meu libro A Coruña 1936 están todos os fallecidos en Sada. Se aparece ese nombre, pois non sei. Eu encontro unha falta aí en Santiago de Xunio que nombrou usted unha persona que a muller se chamaba Justa ou como era? Sí. Os de Batán, claramente. Pero aí falta un que eran dos. Eran dos hermanos, me parece. No, era tío e sobrinho. Pero eses eran os do Batán, Os do Batán. Ese que nombrou aí é o Batán, Santiago de Xunio. Vamos a ver. Nos que llegó me parece. No, ese é de prisión. Mortes, os mortes. Mortes son estes. José Mosquera Rivas, de 34 anos. Que parece que ten outro máis, outro hermano. No, Primos. Bueno, Andrés. Vamos a ver, eu xa comentei de que eu investiguei determinados ayuntamientos. O Ayuntamiento de Órdenes, por exemplo, porque este aparecío paseado en San Pedro de Nos, na Ganda de San Pedro de Nos. O outro parece que, según oídas, que roubaron a Costa da Sal, pero foron os dos no mismo día. Vamos a ver. Na Costa da Sal o investiguei, están tamén no libro ese. Pero na Costa da Sal se localizaron 5 cadáveres, creo recordar, algúns os enteraron como descoñecidos. No Puente de Castellana se localizaron 40, na zona de Aranga, 40 cadáveres, e hai 28 descoñecidos que foron enterados por uns descoñecidos. Claro que poden estar por aí, pero eu, ao non identificar o nombre, non podo saber se... Como se chamaba? Como eran os apellidos? Tiña que ser Mosquera Rivas. Mosquera Brea. Ai non, Mosquera Brea. Mosquera Brea. Claro, eu en Órdenes, por exemplo, que é un ayuntamiento veciño daqui non investiguei, en Cerceda tampouco, como dixen antes. E poden, non, os levaban daqui e os mataban noutros ayuntamientos. E o nome como era? Mosquera Brea, este era José. No, este é José Rivas, Mosquera Rivas, estes son primas. Chamábanse os primos de Batán, verdad? Porque vivían en Batán. Eu de rapaz sentía tantas veces ese conto e parece ser que un mataron na Costa da Sal e outro nas Catalinas. O sitio de Beira que usted mencionou, non mencionou a canteira. Era a canteira das Catalinas. De ali era onde os fuxiaban. A canteira, ali foi onde... Bueno, no libro ese que de Coruña 36 están todos os de Aranga, os do Puente de Castellana e os da Costa da Sal. Agora, eu... Todos os que tiñan nombre. Sí, exactamente. Eu cando... Bueno, sí, pero que están... Eu cando fixen este traballo, esta charla, pois eu revisei todos que había investigado. Tamén me pudo haber pasado, non? O sea, pasado. Ahora que tamén é posible que este como descoñecido. Pero, e onde están registrados esos falecimentos? En nos ayuntamientos, mire, vamos a ver. Os mortos que deixaban nos camiños era obligatorio enterralos no ayuntamiento da parroquia en donde aparecían. Estaban inscritos, todos se inscribían no registro civil do ayuntamiento en donde aparecían.
os de... Claro, entón aí pode haber un error aí, ou sea, non error, senón que o que foi a Costa do Sao non pertenece a Carral. Claro, porque o que dixo antes Luis Domel é que acostumbraban a facer os que eran daqui e los mataban a outros sitios. E os de outros sitios mataban aquí. Iso, de alguna forma, hai moita xente, xa lle digo, en Aranga, no Ayuntamiento de Aranga, va a aparecer un inscrito no registro civil 40 individuos, 40. E solamente están identificados 12 individuos, o sea, hai 28 sin identificar, aparecen como descoñecidos, e aparecen cas características dele, vestía pantalón negro, chaqueta non sei que, tiña calcetís, deste tipo, aparecían con todos os datos, pero naquel entonces as familias non sabían onde os mataban, non os localizaban as súas mortes, ali o que pasaba, os localizaba os veciños, avisaban a Guardia Civil os levaba para unha casa dun veciño, viña o forense, ou sin forense, os collían, os enterraban nos cementerios da parroquia esa, donde aparecían. O sea, que se aparecen como descoñecidos, porque, xa digo, un porcentaje moi alto, de 40 a 28 descoñecidos, pois é moito. E desos 12 que se están identificados, non todos os identificaron no primer momento, sino que foron enterrados varios como descoñecidos e despois, co tempo, algunhas familias os identificaron. Non os identificaron porque lle facían fotografías, porque poñían no registro civil as características deles, tiña unha mancha aquí, ou tiña un traxe que tiña o nombre da sastrería, desas cousas. Como, por exemplo, unha que, digamos, que é paradigmática, en este caso era unha maestra da Coruña, que era oriunda de Corcubión, que estaba casada con un dos que pasearon aquí, que está como descoñecido. Aquí, en Carral, por ejemplo, como descoñecidos están os siguientes. Vamos a ver. O día 14 de agosto está enterrado un como descoñecido. Tiña sobre 28 anos. Tiña 3 feridas de pistola. E faleceu na parroquia de Beira, como todos, sobre as 2 horas da madrugada. E foi enterrado no cementerio de Beira. Ese é un descoñecido que aparece aquí. Vamos a ver se hai máis. Outro descoñecido. O 18 de agosto, 4 días despois. Aquí non fixeron constar a 10 aproximada. Este home, como o anterior, morriu por disparos de armas de fogo, faleceu na parroquia de Beira sobre as 2 da madrugada e foi enterrado no cementerio. Un terceiro desconocido. Outro, desconocido, disparo de arma de fogo, faleceu na parroquia de Beira sobre este apareciu sobre a 1 da madrugada e foi enterrado tamén no cementerio de... Un cuarto descoñecido. Disparos de arma de fogo, faleceu na parroquia de Beira sobre as 2 horas da madrugada enterrado no cementerio da mesma parroquia. Van 4 dos 18, 4. Outro quinto, un quinto descoñecido. Este está, como consta, como hemorraxia interna, o sea, por disparos, pero como aparece como motivo da morte por hemorraxia interna, faleceu na parroquia de Beira nas primeiras horas da madrugada, é enterrado no cementerio da parroquia. Neste caso, 3 de noviembre, os outros anteriores, a falen de agosto, e outro en setiembre, etc. O sea, 5 descoñecidos, dos 18 daqui de Carral, hai 5 descoñecidos. Pero se dá a circunstancia que por outras informacións eu sei de que un desos descoñecidos corresponde, fago constar aquí, que un dos inscritos como descoñecidos quizás corresponda a José Manuel Moledo Rodríguez, dirixente coruñés do Socorro Rojo Internacional, oficial de farmacia, casado con unha mestra corcubionesa. Porque eu investiguei máis. Dos outros descoñecidos, pois non investiguei, pero deste investiguei porque estaba casado con unha veciña do meu povo. E o ser do meu povo ela, pois, curiosean máis, non? Pero sí que hai, se pode dicir, centos de descoñecidos enterrados en cementerios
nas parroquias onde aparecían os mortos, non? O sea, que hoxe en día que se están excavando fosas comuns nos ayuntamientos, o sea, nos cementerios destas parroquias aquí en Beira, hai unha fosa común. Non é tirar un cadáver, unha fosa común, como cando os nazis tiraban os cadáveres uns encima de outros e enterrábamos así, non. Aquí os enterraba cada un na súa terra, non? Pero non uns encima de outros. Aquí hai esas fosas comuns. Pois, eu podo dicir algo, porque na miña casa entraron 4 xuntos. Entraron 4 xuntos. O sea, na mesma fosa, na mesma fosa. Sí. Na súa casa. E onde é a súa casa? Alá, Por que parroquia? nas Pontes. Aí nas Pontes. Bueno, eu falo en términos generales, non quere dicir que non haya excepcións, como en ese caso, non? En cada lugar fixeron... Precisamente foron desenterrados. Claro, é que esas fosas, pero vamos a ver, sí, eu non falo desas fosas en concreto. Esas fosas os enterraban no medio do campo. Non, ali foi no cementerio. No cementerio. Normalmente no cementerio, na Coruña, por exemplo, enterraron a moita xente, identificada, pero se enterraban cada unha na súa fosa. Nas fosas. O único que pasa que agora non existen por culpa de que esas fosas tiñan unha validez de 5 anos e despois as reutilizaban. Enterraron moitos encima, con o cual non existen. Nos cementerios de Vilarraso, en Aranga, hai moita xente, dos 40 que apareceron no ayuntamiento, a maior parte están enterrados en Vilarraso. Eu fun ali ao cementerio de Vilarraso para, de alguna forma, ver, de localizar esa... Pero o cementerio foi reformado. Bueno, pois é moi difícil. Si un ten tempo, sí que pode localizarlo, porque a reforma do cementerio había que diseñar de alguna forma, ver cal era o diseño original, non? E iso polo párroco se pode conseguir. Pero pasou na miña casa que a tumba non se tocou, hasta agora non se tocou. Si, non, si hai casos, o sea, existen fosas nesas condicións, pero normalmente nos cementerios os enterraban. No caso de uns guerrilleiros que cerca no ayuntamiento de Padrón, que mataran ali a 4 guerrilleiros, pois si, os enterraban no ayuntamiento, pero en 4 fosas, a 4 pasos da tal tumba, a 10 metros da porta, o sea que daban as señales, pero sí que está, non? Pero alguma cuestión máis, algo máis que... É unha aclaración, aquí sí aparece que é o mesmo que ten vostede, que é sacado do libro, do Concello de Coirós, que é na Costa da Sal. Hai 3 desconocidos. Sí, é 5 en total, me parece que son 5 en total. Non, sí, son 5 en total, sí. Hai 2 que teñen nombre e os outros 3 desconocidos. Non está o Mosquera Rivas? Non. Hai un Mosquera Rodríguez. Mosquera Barea. Mosquera Rodríguez. Hai un Mosquera Rodríguez, aí pode ter relación, a ver se hai unha confusión co Brea co Rodríguez. Non, porque paseado, hemorragia interna hallado en Picouces e enterrado no cementerio de Santa María de Deus, vecino de A Coruña. Mosquera, nombre, Bautista. Bautista, non é. O sea, pero bueno, hai 3 descoñecidos, o sea, que na gran maioría son descoñecidos. O de Manga, de 12 hai 28 descoñecidos, o sea, de 40 hai 28 descoñecidos. E había máis, porque foron identificados posteriormente, non? É moi difícil, sí que os mortos existen, pero é moi difícil hoxe en día, si naquel entonces se pudese facer isto que facemos agora, pois sí que as familias podían identificar que esta roupa, porque de alguna forma describen como iban vestidos, si tiñan unha mancha no corpo, si eran coxos ou si eran tal. Eso está descrito. Cerca do óbito se podía identificar plenamente, pero naquel entonces as familias tiñan medo que non se movían da casa, nin para buscar os seus mortos. E iso foi pasando o tempo, e ora estes descoñecidos é casi imposible, o sea, por non decir imposible, xa identificar. Algo cuestión máis, algo máis que comentar? Eu tiño outra pregunta, isto é a título anecdótico. Eduardo Valdés, que se nombrou aí alcalde, este será o pai ou o abuelo do Valdés, que vive en Cambre. Ese debió ser o último alcalde do Frente Popular aquí.
Pero eu teño entendido que non sei se sería... Porque tamén é Eduardo, non se chama Eduardo o Valdés de Quembre? De hecho, eu pregunto, me dá a sensación, terei que preguntar a meu tío, que ten moitos anos. O nombre exacto é... Si, de tantos, Como é? Valdés, vamos a ver. Non, é que coincide cos nombres do que vive hoxe, se chamase Eduardo Valdés. Dá no Pazo de Esperante. O que ten Intabar aí tamén, non ten Intabar? Sí. Es alcalde Eduardo Valdés. Sí. E é secretario do Juzgado Municipal do Manuel Doval, que tamén debe ser de aquí. Sí, debe ser do Doval. Do Doval, do de familia de Germán. Sí, outro, despois, o xuez destituído, suplente del juzgado, é secretario suplente del juzgado, hoy destituído, Jesús Doval. Debe ser todos aquí. Estes deberon ser os destituídos do Frente Popular. Do Frente Popular. Porque o Hermida acusaba a outro que xa era alcalde franquista. Bueno. Sí, ali no fondo danlle. Bueno, pois, se non hai máis cuestións, moitas gracias a todos por vir, moitas gracias tamén a Luis Lamela por darnos toda esta información, unha información que, sin dúbida, a nós vai nos servir para seguir facendo cousas ao respecto da memoria histórica no noso concello. Simplemente convidalos a todos a continuidade ou a seguinte charla que vai haber nestas jornadas, que vai ser o vindeiro luns tamén ás 8:30, tamén aquí na Casa de Cultura, nesta biblioteca, e que será o sindicalismo femenino na Coruña e Bisbarra, un relatorio que vai impartir Elixio Fernández e que vai falar sobre o papel das mulleres, que foi moi importante para o mantenimento das economías familiares e para o progreso do país. Convidarmos a esa nova charla e tamén o proposto do martes vamos falar sobre Francisco Javier Alvarado, Esquiada Masón, un relatorio de Carlos Pereira. Moitas gracias e ata o vindeiro luns, esperamos estar todos aquí. Moitas gracias a Luis Lamela por este relato. Recollede uns dípticos aí.